Este proxecto de lei da economía social non responde ás expectativas que o seu título promete, limitando o seu contido á creación do Consello de Economía Social de Galiza e a marcar uns obxectivos xerais. Inda co debate en ponencia foi aberto, foi imposible chegar a un acordo, xa co texto segue presentando grandes problemas, polo que mantemos as emendas que paso a defender no seu conxunto. O primeiro problema aparece xa no artigo primeiro, que establece como único obxecto desta lei recoñecido é regular as entidades que integran a economía social de Galiza. A nosa emenda número 1 engade a función de ofrecerlle mecanismos para facilitar a súa constitución e expansión, recoñecendo a súa contribución ao desenvolvemento social e económico de Galiza e a equitativa distribución da riqueza e a xeración de patrimonio social. Esta emenda non foi aceptada, polo tanto, a lei queda nada máis que con un obxectivo que é regular as entidades que integran a economía social de Galiza. Mantemos todas as emendas que incluen dentro das entidades da economía social aquelas dedicadas a actividades sociais non empresariais. Se ha reconocido a nivel europeo que hai entidades de economía social que se dedican a actividades realmente económicas e outras que prestan servizos á sociedade e que non son unha actividade realmente empresarial ou económica, sino de servizos á cidadanía. Mantemos as emendas 9 a 13 sobre as entidades que forman parte da economía social. Entre elas, nos parece importante que formen parte os sindicatos. Os sindicatos son entidades prestadoras de servizos. A pesar do estipulado no artigo 9.3 da Lei Estatal 5/2011 de Economía Social, este proxecto de lei exclúe das entidades de Economía Social de Galiza as organizacións sindicais empresariais, polo que o catálogo de entidades de Economía Social non contará coa representación da clase traballadora. Inda que, ademais, os sindicatos tamén teñen entre os seus membros e entre a súa afiliación traballadores e traballadoras das entidades de economía social e, polo tanto, con un papel importantísimo nas propias condicións laborais destas entidades. A Lei 17/2008 de Participación Institucional das Organizacións Sindicais Empresariais Representativas de Galiza recoñece a estas organizacións a súa implicación na vida económica e social. Sen embargo, este proxecto de Lei de Economía Social contempla a súa participación nun Consello de Economía Social de Galiza cunha representación colexiada que elimina o dereito de cada organización empresarial e sindical máis representativa a contar cun membro por organización. Non ten sentido, posto que en Galiza hai tres organizacións sindicais que son as máis representativas, que teñen criterios distintos, que teñen visións distintas e que teñen afiliacións distintas e que, polo tanto, deberían estar representadas as tres, posto que non coinciden na totalidade dos seus obxectivos da súa concepción da propia economía social. Tamén apostamos pola participación das organizacións feministas, xa que son entidades que velan pola igualdade de xénero en todos os ámbitos da sociedade, incluído no ámbito da economía. E aquí algo moi importante, porque levamos denunciado e recoñecido, xa ni siquiera o Partido Popular nega esta realidade, é que as mulleres estamos discriminadas no acceso ao mundo do traballo, nas condicións laborais e salariais que se nos aplican, e incluso estamos discriminadas cando intentamos iniciar unha actividade de economía social. Polo tanto, é importante a representación das organizacións feministas. Resulta incomprensible tamén a non inclusión no Consello de Economía Social de Galiza da representación por parte de organizacións feministas cando se admite a necesidade da participación da Dirección Xeral de Igualdade. Polo tanto, si hai ese recoñecemento importante da defensa dos dereitos das mulleres, para eso está a Dirección Xeral de Igualdade, pero non as organizacións que representan as mulleres, as organizacións sociais. Tamén reclamamos
a participación de organizaciones de comercio xusto, de entidades de crédito social e de ONGs, todas elas cunha grande influencia na economía. Todas elas traballan por un reparto máis xusto da riqueza. Polo tanto, todas elas teñen un papel fundamental no que é a economía social. As ONGs, en concreto, contan cunha grande experiencia no ámbito da economía social e hoxe en día están a suplir as actuacións que deberían facer os gobernos de todo o mundo en esta materia. Mantemos a emenda 16 que engade un novo capítulo para a creación do Instituto Galego de Economía Social, ente executivo encargado de instrumentar as políticas públicas de fomento da economía social. O Consello de Economía Social de Galiza, cuxa creación parece ser obxeto deste proxecto de lei, pero só se lle otorga funcións facultativas e non vinculantes, a pesar de que os seus informes representarían as conclusións de todas as entidades de Economía Social de Galiza. Polo tanto, mantemos as emendas 17 e 18 para que os seus informes teñan carácter vinculante. Non ten ningún sentido ter un organismo onde están todas as entidades de Economía Social e que despois as súas conclusións non vayan a ningún lado, non teñan ningún carácter vinculante e non obrigo o goberno a tomar ningunha decisión. Pero tamén é máis absurdo que, sendo así este consello, un consello meramente consultivo sin máis funcións, non haxa un instrumento executivo que eleve adiante, que coordine e que actúe para fomentar entidades de economía social. O proxecto de lei, tal como recolle no seu artigo 15, engade que a rede de insumo é o instrumento para o fomento do cooperativismo e a economía social, pero podemos comprobar que o seu papel redúcese ao ámbito do traballo cooperativo e das sociedades laborais. Tal é a limitación deste proxecto de lei e a súa falta de contido, que na súa disposición adicional cuarta establece que esta lei non terá dotación económica para o seu desenvolvemento, o que representa unha irrefutable declaración de intencións. Non pode haber ningunha lei que se poda poñer a funcionar sin dotación económica. Isto é pura propaganda. Isto é, como se solía decir, un panfleto do Partido Popular que non é nada máis. Non é nada máis que un panfleto. Ora, eso sí, un panfleto con moi mala intención. E explicaré despois por qué. Pero, en principio, non establece nada, ningún instrumento que realmente dea tanto pulo como que se preocupe pola mantemento da actividade da economía social. Mantemos, polo tanto, a emenda 34 que reclama as consignacións orzamentarias necesarias para garantir, como mínimo, a compensación de gastos de representación ás entidades de economía social. De non ser así, trasládase o custo da constitución e funcionamento do Consello ás entidades sin ánimo de lucro, que precisamente por ser entidades sin ánimo de lucro non deberían ter que asumir máis custes, custes do funcionamento dun Consello que se crea dende a propia administración, pero que, quen quera participar, tendrá que ter un orzamento para funcionar, porque non se lle vai axudar de ninguna das maneiras. Polo tanto, volvemos a esa lei propaganda. Mantemos as emendas 36 e 37 a disposición transitoria segunda para garantir que todos os servicios sociais estarán suxeitos ao réximen de autorización previa. E aquí ven o realmente importante desta lei, o que realmente lle importa ao Partido Popular, que é poñer os servicios sociais a libre mercado. Se acabou a autorización previa, se acabou o control das entidades, se acabou. Isto vai ser o gran negocio e o miraremos agora que empezamos a entrar no debate da proposición de lei de modificación da Lei de Servicios Sociais. Vostedes o que queren é convertir os servicios sociais no gran negocio das empresas privadas. Un gran risco vamos a correr con todo isto e eu o único, a única esperanza que teño é que lle quedan meses de goberno e que todas estas leis haberá que modificalas, haberá que derrogalas e volver a plasmar outras leis que defendan os intereses da maioría social galega, tanto na Lei de Patrimonio que acabamos de discutir como nesta Lei de Economía Social e como faremos moi probablemente coa proposición de lei que modifica a Lei de Servicios Sociais. Mantemos as emendas
vivendas a disposición de Radeira Primeira. A tinta 8 para limitar o número de persoas colaboradoras nas cooperativas en relación con o número de socios. Non pode ser que unha cooperativa poda ter máis persoas colaboradoras que persoas socias. Polo tanto, pretendíamos unha limitación do número de persoas colaboradoras. En a tinta 9 para establecer que as persoas socias colaboradoras non poderán desenvolver actividades económicas que entren en competencia coa cooperativa, algo que parece lógico, non se necesita nin explicar que un non pode estar apoyando por un lado económicamente unha cooperativa e por outro lado ter un negocio con intereses económicos que faga competencia a esta propia cooperativa. E mantemos a emenda 40 porque non se pode discriminar o período de proba das persoas en función do tipo de programa o que se acollen. Non pode haber 6 meses para persoas novas nun tipo de organizacións de iniciativas de economía social e ser máis de 6 meses noutros. De todas formas, consideramos que 6 meses de período de proba son suficientes en calquera caso para calquera traballador, sexa da economía social ou calquera traballador que traballe por conta llea para unha empresa con ánimo de lucro. Mantemos todas as emendas a disposición de Radeira Terceira que modifican a Lei 13/2008 que pretende liberalizar e rebaixar o control da administración nas prestacións de servizos sociais. Ademais, está en tempo as emendas da proposición, como decía, da Lei de Modificación de Servizos Sociais, polo que non ten sentido que esteamos a tramitar a modificación dunha lei que ao mesmo tempo está sendo modificada por outra lei, o que a linguaxe popular coñécese como unha trapallada. O que están vostedes facendo é unha auténtica trapallada cos servizos sociais. O que están vostedes facendo é poñer e transformar nun negocio e poñendo en mans das empresas privadas con ánimo de lucro precisamente as persoas máis desprotexidas, as persoas máis vulnerables, as persoas que necesitarían máis apoio da administración. Polo tanto, votaremos en contra deste proxecto de lei, xa que non solamente non melloran nada a economía social, non fomenta as entidades de economía social, non se preocupa da súa consolidación dentro do tecido productivo, non pon en valor a súa aportación á economía do país, non pon en valor a súa aportación a un reparto da riqueza moito máis equitativo e, dende logo, non ten en consideración de ningún tipo as dificultades destas mulleres para acceder aos postos de traballo e para crear as súas propias iniciativas de economía social. Pero tamén porque non recoñece a moitas entidades sociais, como son as entidades de comercio xusto ou como son os sindicatos, e modifica aspectos importantes da Lei de Servizos Sociais para favorecer a prestación dos servicios por entidades privadas con e sen ánimo de lucro. Polo tanto, dende logo, o que busca en esa modificación, e o veremos coa modificación da Lei de Servizos Sociais, o que busca é converter nun gran negocio os dereitos, converter en caridade os dereitos. Polo tanto, votaremos en contra deste proxecto de lei. Nada máis, muchas gracias. Gracias, señora Martínez. Grupo Parlamentario Alternativa Galega de Esquerda.